Ola, que tal? Moi boas e moi benvidos un xoves máis a Orixe e Calidade, a súa cita coa actualidade do sector vitivinícola aquí no canal Rías Baixas. Estamos a piques de comezar esta nova edición, pero antes, como sempre, facemos unha pequena pausa para a cabeceira. Póñanse cómodos que voltamos de seguido. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Alvariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Alvariño Rías Baixas. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeo da vide. É de Singenta. Que a vendima comezou de xeito puntual nalgunhas parcelas e algunhas adegas comezaron a recoller a uva que empregarán para elaboracións especiais como, por exemplo, os viños escumosos. O groso da vendima en Rías Baixas arrincará a vindeira semana. Polo tanto, de momento, viticultores e adegueiros están cos preparativos para a recollida da uva. Falamos deste momento co técnico de campo, Suso Paz. Pois sí, parece ser que esta última semana tomou outro carácter a cousa e, avanzou bastante o que é a maduración da uva. A pesar de que había unha parada con este verán fresco que tuvemos, pois de repente, o calor persiste e realmente, agora a uva esta última semana sí que dou un cambio importante. A graduación, ahora mismo estáse poñendo en torno aos 12 grados, o cual eu coido que para esta semana que entra, entraremos todos en vendimia prácticamente. Xa che digo, foi un cambio bastante rápido, o cual, eso conleva que se o tempo siga así, van chegar a unha graduación outra vez alta, o cual, eu supoño que eso para as adegas non é moi bo, xa levamos 2 anos con moita graduación, entón, é interesante entrar en vendimia canto antes. Eu espero unha colleita de moi boa calidade, unha cantidade axustada. Ben é certo que en algunhas parcelas hai racimos un pouco máis pequenos, falta do racimo secundario, etc. Pero, por contra, hai outras viñas máis novas que evolucionan un pouco mellor. É unha cousa con outra, eu creo que pode ser unha vendimia máis ou menos axustada. Pode haber un 10-12% de baixa con respecto aos outros anos, pero tamén hai que ver que os outros anos foron colleitas moi boas, o cual creo que vai ser unha colleita moi axustada ao marxen que temos de kilos por metro cuadrado. O estado sanitario está moi ben. Sí que ao principio houve uns problemillas aí de mildio, en folla, en algún racimo, pero despois, na época máis crítica da uva, houve bo tempo e prácticamente, ca experiencia dos viticultores, creo que se levou adiante e ahora mesmo creo que o estado sanitario está perfecto. Eu creo que vamos ter unha vendimia tranquila e con un tempo moi bo, o cual, eso nos dá unha tranquilidade tamén de ir a un ritmo de traballo sin andar agobiados, ir vendimiando tranquilamente, elixindo aquelas parcelas que mellor estén, que vayan máis avanzadas de graduación para evitar que suba moito grado, o cual nos permite unha tranquilidade total, eso é certo. O de sempre, nos os preparativos máis ou menos estamos cerrando as últimas cousiñas, sobre todo a nivel de personal, de contratación e tal, pero, os preparativos que hai que ter en conta son os de sempre, o lavado de caixas, o preparar a maquinaria para a vendimia, que este ben engrasada, todo preparado para que haxa os mínimos fallos posibles,
e despois, pois nada, o personal, que non está tampouco fácil, cada ano pois, é máis complicado encontrar xente para a vendima, pero bueno, ese é o traballo que normas son xa o temos cerrado, e nada máis. A nivel de viticultura, pois nada, manter o suelo limpio, que é o máis importante, non mediante desbrozadoras para que quede unha especie de campo, para que as caixas non estén en contacto ca terra, para que non se ensucie moito a uva, e pouco máis. Bueno, eu creo que o de encontrar xente para a vendimia pois, cada vez é máis difícil, unha, porque hai máis plantacións, todo se centra xusto en estes 10 días, as plantacións grandes pois aumentaron, e despois que non é fácil encontrar xente, porque a nivel de contratación a xente que está máis ou menos cun edad non pode ter contratos, entonces é moi difícil encontrar xente. Eu creo que debía de haber outro método cara as vendimias, que senón en un par de anos ou 3 vamos ter problemas seguramente para as vendimias. No actual estado vexetativo da vide e dadas as condicións climatolóxicas, é recomendable tratar o mildeu cun fungicida penetrante e de contacto. Tamén protexer contra o idio cun fungicida sistémico e estar atentos a posibles ataques de mosquito verde e polilla do acio. Ademais, no momento do peche do acio, debemos protexelo contra a botrite cun fungicida específico. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. A Asociación de Sumilleres Galaecia fixo públicos esta semana as distincións deste ano 2019. Hai unhas semanas, a sede do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas no Pazo Mugartegui de Pontevedra acollía a katana que participaron ao redor de 140 marcas da Denominación de Orixe. A sede do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas no Pazo Mugartegui de Pontevedra repetiu como escenario da Cata Galaecia. 17 expertos foron os encargados de valorar máis de 140 marcas desta DO. Só os mellores caldos da Denominación de Orixe Rías Baixas conseguirán levarse este prestixioso recoñecemento. Bueno, valoramos que é un viño de, sobre todo, unha complexidade, que teña certa complexidade, que teña o que ten que ter un viño galego, que son os bons aromas, o a terra, que o defina un pouco a terra, de onde provén, que non haya, na medida posible, variedades foráneas, que xa non deben atoparse aquí, nin elaboración, sobre todo no meu caso, elaboro as elaboracións de sempre. Sumilleres, enólogos, técnicos de consellos reguladores e críticos foron os encargados de valorar as referenzas. Dividíronse en 3 paneis de catas en recibir máis información sobre cada viño que a anada a que correspondían. O que máis lle sorprendeu foi as grandes elaboracións de anadas pasadas. La verdad que está siendo sorprendente, sigue una buena línea, no hay grandes sorpresas negativas, más bien positivas, y grandes elaboraciones de añadas anteriores. Destacables las añadas anteriores que vuelven a estar presentes y dando grandes sorpresas. Y bueno, la verdad es que Rías Baixas siempre se caracteriza por la buena calidad y se vuelve a notar vinos muy frescos con una buena acidez, que es lo que los va a mantener en el tiempo, con lo cual es una añada también para volver a guardar. Cada panel de cata dividiu as marcas en bloques de 25. Primeiro avaliaron os viños brancos das distintas tipoloxías amparadas. Despois cataron 60 viños repartidos entre tintos e escumosos de Rías Baixas. Os catadores destacaron o gran nivel deste ano, con viños frescos, con bons aromas e sen variedades foráneas. O nivel segue sendo moi bo. A verdade é que sí, e o perfil dos viños é viños moi frescos, con eso, a acidez destacable, notable, con esas notas de frutas exóticas, incluso tropicais, e tamén con ese toque de salinidade, que para min é o que máis representa este tipo de viños. Para coñecer os gañadores, a Asociación de Sumilleres Galaecia realizou unha media con todas as puntuacións. De aí saíron os mellores viños. Faise logo unha media entre todos os catadores, o que máis valoramos é que teñan unha boa nariz, o sea, un bo aroma, ¿no? Que logo na boca ese aroma que atopamos na nariz volva a estar presente e que este pois ben integrado, que sea un conxunto, non que a orquesta sobresaia un componente.
A asociación xa deu a coñecer os viños merecedores das distincións de Galaecia deste ano. A nada máis recoñecida foi a de 2015, con recoñecementos para Condes de Albarei, Luca Vintage, Organistrum, Pazo de Señoráns Colección e Laval Vendimia. Do 2016 destacaron La Trucha de Otoño, Albariño de Fefiñáns terceiro ano, Nana e Atis Embaixador, mentres que do 2017 son Tollodouro, Restaurante Sin Palabras, os Dunares Fillaboa Selección Monte Alto. Albariño de Fefiñáns do 2018, Sin Palabras e Veigadares do 2013, Pazo de Señoráns de 2010 e Añada de Baladiña de 2009 completan a listaxe de distincións de Galaecia nesta edición. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Continuamos repasando a actualidade do sector na sección das breves. A DO Rías Baixas acolleu esta semana a visita dun grupo de 3 prescriptores procedentes de Países Baixos que estiveron acompañados por Germán Muñoz, de Terroir 34. Trátase dunha misión inversa que se atopa dentro do Plan Promocional de Rías Baixas. Estes profesionais centrados na sumillería, un deles, ademais profesor e xornalistas especializados en viños, tiveron a oportunidade de visitar 3 subzonas da denominación de orixe. Neste momento no que o viñedo se atopa tan próximo a Vendima, os 3 profesionais visitaron un total de 6 adegas que ultiman os seus preparativos para a recollida da uva, repartidas nas subzonas do Condado do Tea, o Rosal e o Salnés. Unha oportunidade de probar diferentes tipoloxías de viños elaborados nesta denominación. Ademais dos tradicionais albariños de Rías Baixas, tamén se atoparon tintos escumosos, viños sobre leas. Na actualidade, Países Baixos é un dos mercados exteriores máis relevantes para a DO Rías Baixas, que conta cun plan específico promocional. Holanda ocupa a cuarta posición no top 10, con 382.000 litros, mentres que Bélxica a 10ª, con 138.000. Das 182 adegas que pertencen a esta denominación de orixe, 109 xa están a exportar os seus viños, o que supón un 60% do total. Entre as actividades que se desenvolven en Benelux, atópanse seminarios en diferentes écoles hoteliers no territorio, tamén en distintas delegacións da Blanse Vingilde, considerada a maior alianza flamenca de catadores, con 2.400 membros, así como o Premio Rías Baixas Mellor Catador Novo Promesa de Bélxica 2019. Señorío de Rubiós reforza a súa aposta polo enoturismo. A adega inaugurou en As Neves un hotel que persegue levar o turismo relacionado co mundo do viño a súa máxima expresión en Galicia. A finca dispón de 40.000 metros cadrados e a adega pasará a converterse nunha adega de servizos. O hotel leva o nome de Nande, Hotel da Natureza. Ten 4 estrelas polos servizos que ofrece o visitante e supuxo un investimento de máis de 800.000 euros, 200.000 deles achegados pola Consellería do Medio Rural, cofinanciado polo Fondo Europeo Agrario de Desenvolvemento Rural. Este apoio permitiu a rehabilitación, mellora e ampliación dunha construción rústica para a creación deste hotel rural vencellado ao enoturismo e a gastronomía, que exaltará e ofrecerá degustación de comidas e produtos típicos da zona. Trátase do primeiro hotel desta categoría que existe no concello e ven sumarse aos 114 que existen en toda Galicia. O conselleiro do Medio Rural, José González, presidiu a presentación do novo plan do control da vendima aos consellos reguladores do viño de Galicia. Neste acto, o conselleiro destacou que o obxectivo da iniciativa é reforzar o control do cumprimento das normas durante o proceso da colleita de uva. Trátase, segundo explicou, de verificar que todo se fai conforme á normativa de cada consello regulador, é dicir, de acordo cos seus respectivos pregos de condicións e regulamentos. Así, José González adiantou que o plan contempla o despregue por parte da
Consellería dunha vintena de técnicos que se repartirán polas distintas denominacións de orixe. Neste sentido, o titular de Medio Rural explicou que controlarán cuestións como a entrada de uva nas adegas, a súa procedencia ou que o froito sexa de viticultores e de parcelas inscritos nos rexistros dos consellos reguladores. Ademais, tamén trasladou que os técnicos vixiarán que se respecte a produción máxima que establece cada prego de condicións para as distintas variedades. Desta forma, engadiu o conselleiro, aplícase o maior rigor para evitar situacións fraudulentas que se poidan producir na procura da Galicia calidade. Con todas estas medidas, que suporan un investimento de 180.000 euros, búscase, segundo José González, defender e garantir a calidade diferenciada dos viños galegos. Neste sentido, o conselleiro afirmou que neste eido a nosa comunidade aposta por ser competitiva en calidade e en darlle valor engadido aos nosos produtos. Ademais, o titular de Medio Rural sinalou que o plan desenvolverase en coordinación cos técnicos dos órganos de control dos consellos reguladores, de forma complementaria e como reforzo ao seu labor. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.